Ben, antes de nada, deixar claro unha cuestión que é a necesidade que ten Outeiro de contar con unhas piscinas decentes. Un concello como Outeiro de Rei non pode estar un verán sin piscinas, na práctica como estuvo ano pasado ou como estuvo este ano durante a mitad hasta concretamente o 2 de agosto. É certo que o BNG tiña discrepancias e ten discrepancias con respecto ao proxecto inicial destas piscinas. Dende o BNG creemos que non é o lugar axeitado, tan cerca ou ao carón do río Miño e ao lado de unha praia fluvial. Creemos que o Concello tiña outros lugares moi ao xeito, idóneos, para poder facer estas piscinas, no caso de que houbera que facelas, sin facelas, insisto, ao carón do río e ao carón da praia fluvial da Santa Isabel. Tamén é certo, e dixémoslo así en repetidas ocasións, desde o BNG, que creemos que un concello co nivel de débeda, de endebedamento que ten este, un concello onde mitad do ano os provedores non cobran porque non hai efectivo para pagarlles, un concello que ten créditos sin pagar por valor cercano aos 2 millóns de euros, ao mellor había outras alternativas temporais para poder seguir dando un bo servicio de piscinas sin gastar esta cantidade inxente de diñeiro. Gastala e logo mantela, que é o peso maior que vai ter o Concello. Pero, fixose de outra maneira, a decisión política do equipo de goberno foi facer estas piscinas, facerlas nese sitio, agora está feita, non hai volta atrás, e hai que poñelas a funcionar canto antes. En todo caso, non ten xustificación ninguna que se pasara a mitad da temporada de verán sin ter piscinas en Outeiro de Rei e sin que estas piscinas esteñan abertas, dado que foron entregadas oficialmente o día 11 de xuño.